é que ao estar meu pai achacoso o que non quere é marchar navegar lonxe de Porto Sás. Xa sabes como é estas trangalladas. Xa, pero é que aquí en Porto Sás agora non hai nada. Pois levo a Clara. Home, eu se queres podo che prestar cartos para que vayas tirando. María, que ainda non estou para ir pedir polas portas de momento, Pero por que o vas pasar mal? Ti faime un favor. Se sabes de algún chollo, avísesme. E a min vame calquera cousa. Calquera. É montar un negociño en por ti? Calquera, non, María. Que pensa logo que son Rockefeller? Non che digo que non teño un can. Suso, non fai falta ser rico. Dan axudas. Mira, además eu non teño espírito empresario. Non goberna a miña vida que as que goberna do mundo. Eu buscoche algo nas outras vilas porque aquí non hai nada. Bueno, logo. Pero mira que mires, Tranquilo. Ah, Majo e rapaz, anímato. Xoga unha partidiña comigo, Agora non podo, Couto, que teño presa para falar co taberneiro un momento. Hola, María, pode pasar? E non has poder? Viña a preguntar xa ver se sabías algo do meu. Mira, Suso, acabas de sair de aquí. Eu ainda estou mirando. Mira, a poder ser que sexa en Porto Sás. Ti por que non fas como o irmán de Gustavo, o de Portosón? Fáselo que? Ti non sabes que lle deron unha axuda? Amañou a Jamela e a Joranda cos turistas para arriba e para baixo. No, nin de broma. Cá, aturar turistas eu. No. Ademais, hai que ter o título ese de patrón de embarcacións de recreo, No. Ai, ti tamén non queres nada, Pois sí que tiras o título, que é ben fácil de tirar, que che axuda a Rosa. Ros. Se Rosa está peor que a Carlos, ainda, María. Imos xogar unha partidiña, Que? Veña, a revancha do outro día. Veña, senta. Belinda, pero non facía falta que vos botaran unha man aí no... Después falamos. A ver que dá. Marilín táme rompendo a cabeza. Chama todos os días. Dille a Suso que ten que facer aquilo do título. E ti tamén, Petro. Eu tamén e Marilín tamén. O título non te sobra. Ni me sobra ni me falta. Levo no mar desde cativo. Vou meter que examinar agora. Yo sei, Suso, pero piden o título para todo. Mira, Suso, non tes excusa. Ti tes moito bajar, así que aproveita o tempo libre para sacar o tituliño que sempre che ven ben. Non sei eu, María. Cada vez sei menos. Oiche, Ramón, a ti non terás unha praza para mí nos teus barcos? Pois neste momento non. É ben que o sinto, porque ti és un bo mariñeiro. Pero xa que tes tempo, por que non botamos unha partidiña? Vexo es... Veña, que non teño todo o día. A ver, cantas favas queres? 5. Petróleo, apúntalle 5 favas aquí a Suso. Na testa da túa prima. Con estas, debesme 30. E non vai acabar aí a cousa, xa verás. Eso ainda hai que ver. Igualo e subes 5. Agora si me caguen diola. Carallo, estás ti. Bótame unha pequena aquí, comadre. Que eu te paso emocionante. A ver, que tes? Que teño? 7. 7,5. Tarasi. Ven aquí, a pé de mí. Ven. Vaya par de bandallos. ven, O chusco e mailo parvo. Pasa para aquí, Suso. Pórtate como un home. Mira, calade xa, que Carmiña está dormindo, ok? Basta xa, Suso. Mira, pechamos, dame as cartas. Bajardo. Non. Polo menos ata poñernos sempre Belín. Suso. Susolista, Ramonazo, Couto. É que todos os días, fala como a vos. Fala con... Non entendedes? É que aburrides a María Santísima. Eu non entendo nada, acabouse, che. Acabouse, eu quero outra tapa de tortilla. A tapa da túa cacheira vouche a poñer eu nun prato, pero dándoche unha patada no seo da boca. E mañán máis. Mañán. Estás ti moi seguro de chegar a mañán? Lista. Va, compadres. Ata mañán. Aguriño, Currió.
Que hai? Como unha hojiña sin gas, petróleo. Sou solista, estou che fiando un lotazo, meu home. Que pasa? Non? Que Estás con pasa, problema, non? logo? Teño problema que non tes un patacón. Os cartos xa sabes como é petróleo, tanto chegan como a marcha. Claro. E asubiándolles como as barbadas veñen de contado os cartos, non? Mira, sobre todo tens que facer algo para que non se vayan. Parecedes dous crajos, bla, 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 seguid. E ti corres tanto atrás dos cartos que escapan de ti, meu home, escapan de ti. Ti non falabas que ias estudiar non sei que patenada dunha jamela, de levar os bichicomas a Illa da Arousa, non sei que. Que pasa, sí, que? Que non pensaras que che van dar o título de patrón xogando as cartas. Belinda, se me meio mar desde cativo, A máis, que vou aprender eu deses do monte. Do monte este home no paro, máis pelado que o cu dunha mona, regalándolle os cartos. Aí o tes. Mira, mira. A Ramonazo. Vicioso, A Ramonazo. De visionada, métete nas túas cousas. Che. Vamos, Suso, cando queiras. Hoxe non podo, Couto. Teño cousas que facer. Teño que facer uns estrobos para a gemela. Veña, non te fagas de rojar. Sanchas ganas polos ollos. Mira, Couto, ti non escoitas, non? Díxoche que ten cousas que facer. E ti non estarías mellor caladiña, Pepito Grilo. E ti, se te das por vencido, ven aquí e págamo que me debes. Eu só dixen que hoxe non podía, A máis, de vencido nada, Pensa. voucho demostrar, xa me Pensa cantaches. ben o que faz. Xa está pensado. Licor de bruños e 2 de rubio. Así me gusta, rapaz, a esperanza é o último que se perde. A min tamén traeme unha copa petróleo. Xa veremos quen é o que perde aquí. Das ti, que és máis vello. Remese como é debido, 2 de rubio. Apúntalle! Dá cartas. Hola. Sono fame ou só aburrimento? Un pouco de todo. Pois para a fame teño un remedio boísimo, mira. A casa de pedra, en Baio, xunto ao caos. Aberto de 9 a 12, os máis exquisitos pratos regados cos mellores viños do país. Gracias. Pero se teño que esperar daqui ás 9 para xear... Gracias, por qué? Ai, por invitarme a xear. Eu? Non o vou invitar eu a cear unha morta de fame aburrida como a ti. Eu, porque vexo que ti tes ganas. Mira, o teu que é por teimudo, por pesado ou só por aburrimento? Para o aburrimento sei eu un remedio boísimo tamén. Un xogo, propoño xeo. A ver, O chinchimono. que original. Pois é un xogo moi bon. Ben, como son eu quen propuxo o xogo, as dúas primeiras voltas fago a aposta. Despois apostamos o que ti queiras, vale? Vale, pero aviso que eu teño moitísima psicoloxía pro xogo. Quedo avisado. Se gaño, ve estar comigo. Se gañas ti... Bueno, se gañas ti, seguimos xogando. 2. Ningunha. Espera. 6. Ai, Viriato, mira, de verdade que és máis transparente, notase que tes 3, non? Entón eu vouche dicir que teño 5. Ben, daquela, pois casi esta noite mellor, vale? Porque tiveche sorte. Sí, pode ser, pero é moito mellor sacar as moedas da manga. Quédome. Arriba. Arriba. 6,5, Ramón. 7,5. Taberneiro máis madeira. Arremíteme aí. Nada deso, A ver que? Nós non temos que ir para casa, mañan hai que ir á facenda. Por que non me fas caso? Por que vai ser? Porque vou gañando. Que, petróleo? Sei que non hai material ou que? Rolos abruños, che. A ti non te lances, Ramón, que isto ainda está empezando e a cousa non é como empeza como acaba. Dá. E como vou acabar eu contigo, lista? Como acabarei eu contigo, che? Que me queredes? Montar unha epidemia nova, epidemia das 7,5 persoas de rapaces, lá? Leva moito tempo así? Levan días xogando a 7:30, mira que estúpidos. O peor é que Suso vaise a arruinar. Sí, Suso vais a arruinar. Meu pai que? Meu pai non pensa noutra cousa. Ruína como do teu pai quería eu para min, sabes? Total, máis baixo xa non podes caer.
Eu podo caer todo baixo que me dé a min a gana. Apuntamos, Belinda, ata loguiña. Vostede non é de por aquí, non? Por que o di? Paco. Polo cheiro, que as mulleres de Porto Sals non cheiran así. Deixa estar, ó. Hola, vos. Boas. Podría poñer un ginger ale, por favor? Ginger ale non lle teño. Teño auga con gas, en gas, bitter, tónica. Unha tónica, entón, cunha pedra de xeo e sen limón. Moi ben, marchando. Begoña, preguntaches se hai cuartos libres. Ui, non, ten cuartos libres. Se non ten el, teño eu, Para cantos días? Ainda non o sabemos. Que é viaxe de prazer? Ai, perdón. Francisco, bótalle a ver, ó, colla aí. Sí. Ten que disculpalo, vai, ti. Vimos falar con unha señora que se chama María... Marilín. Vai, Mariares, Marilín, nos... Pois, aquí no Consello. Está no Consello traballando, saindo na praza, ali no Consello. Ah, entón imos de contado onde ela. Veña. Begoña, filla, é para hoxe? Claro, sí. Sí. Pago xa. Non, amañamos cos cuartos, despois. Non se preocupe. Leva as chaves, filliña. Moitas gracias. Na, a vos. Ata logo. Xa dejar todo isto. Que femia, teño no bote. Paco. Ai, Paco. Ti vas a acabar nun bote de mermelada, ¿Quién eran esos petróleos? A min que son amigos de Andrés de Bruxelas, porque ese estilo, esa clase, eso non é de aquí, chicas. Eu ia lle falar, pero estaba mona esta, que é unha mona. Que tamén ti, Tanto él como ela. Elegantísimo. Pero, tan grave é? Canto leva perdido xa? Está a punto de vender ya alma a Couto. Ui. Hai que facer algo para axudalo, senón Suso non sai desta. E sei do que falo. Eu hai tempo tiven unha historia con unha máquina come cartos. E non de amor, precisamente. E Couto igual, ainda que sexa o que gaña. A Couto estou pensando eu en darlle un escarmento por avaricioso. E outro igual, por panoco. É máis que iso, Sabela. É unha enfermidade, entendes? O xogo e outras adicións enchen un valeiro que hai nas nosas vidas e... O castigo non serve de nada porque non pode tapar ese oco. Non, pero eu non falaba dun castigo legal, non? E logo? Mais ben, estaba pensando noutro tipo de escarmento. E agora, a traballar. Ui. Bos días. Hola, Pauliña. Queres un café? Non teño presa, só viña a dicirche que había unha xente preguntando por ti no petróleo. Por min? É que era? Son uns amigos de Andrés, creo. Uns amigos de Andrés. E como dis que eran? Home, daqui seguro que non eran. Eran así un tipo e unha tipa moi elegantes e algo raros tamén. Pero, Paula, que descripción é esa? Raros? Que é raro? Non estaba falando contigo. A que... Que farán aquí? Non che dixeron que querían? Non sei, ao mellor mandou-nos Andrés para vixiarche, quen sabe. Tes aí algo. A que farán aquí uns amigos de Andrés? Unha vez máis, a victoria é miña. A vitoria é miña, xa sei que a vitoria túa non sexa repugnante. Non te cabres comigo, home, que ti nunca tiveches mal perder. Eu? És tío que non sabes gañar. Va, di o que queiras. Mestre. E ti que? Se queres algo, pon as favas como os demais. Cóbrame petróleo. Millonario que? Pajarás todo, non? E ti estás tolo, pensas que son o Banco de España. Cóbrame o que vivín eu. Son... Toma. Queda ca volta, ou se estou xeneroso. Miña non é Ramonás. Estírase como a unha goma, che. E que imos facer? Que imos facer nós con semellante propina, miña, pero con este capital que facemos lindiña, che? Mira, Suso, non quero ser pesada, pero é que... Belinda, é unha mala racha. Isto dura 3, 4. O quinto día vai todo sobre rodas, xa verás.
Home, únicamente queimar o petróleo e poñer un negocio inmobiliario como é debido. Pero mira, Suso, non inventes cousas que non as creen nin ti. Ou tamén pagarlle 12 másters a nosa Carmiña, 12. Agora xa non me queda outra que seguir xogando, Belinda. Pero a ver, nós prestámosche o que faga falta, pero fai algo da tua vida. Deixa estar, Belinda, deixa estar. Mira, polas boas ou polas malas. Eu podo prohibir xogar no bar. Alojo, Que pensades que tendes o único bar da comarca? Eso si, apúntame o de hoxe. Ese cabrón. Ti queres morrer estampado contra unha parede. A ría de aquí xa é Gracias, ó. estampado contra unha parede. Ata logo, Belinda. Logo. A min apúntame o meu tamén. O que? Mira, Tarásido, a túa libreta xa non ten follas, así que o contado. Home. Imitas pola cara o señorito ese e fías ya a este morto de fame que sabedes que non vos vai pagar. E eu xa non queda xente honrada nesta vila, Arría! Non collas manises. Tarásido, son pesetas. Pero ti casaches Mira co ti. mellor... Ti casaches co mellor home que hai en Portosás. O resto, os miserables, comemos dunha vez. Pasa Veña. diante de mí. Gracias, Pitusa. Con esta manga farol, Carmiña vai estar divina. Ei, botamos unha partidiña? Para vicios estou eu. Con todo o que hai que limpar nesta casa. Ai, Pitusa, estás obsesionada coa limpeza. Pois menos mal, porque se non cómenos a roña, porque ti... Recordo che coxe, che tocaba a ti limpar a cociña e o baño. A couga que ainda é hoxe, Está claro que estou destinada a dar sempre co mesmo tipo de xente. Preguiceiros, desordenados... É que, claro, a humanidade divídese en dúas clases. Ese tipo de xente máis ti. Mirade, estou preocupada por Suso. É que non quere deixar de xogar. Porque é un vicio difícil de deixar, Belinda. Pero é que estou preocupada, mira, porque non quere sacar o título de patrón de iate, co convencido que tiña xa María. Mira, Sabela, non hai unha maneira de obrigalos a deixar de xogar por medio dun mandato do xulgado, algo así? É imposible, eles non fan nada ilegal, só xogan con fabas. Sí, pero detrás das fabas hai cartos. Home, non que ia estar Ramón tan interesado se non houbera cartos polo medio. Aínda así non podo facer nada. A única solución é conseguir que Couto deixe de xogar. Morto o can, acabouse a rabia. Couto está tan enviciado no xogo como a Suso. Así que, a ver quen lle di que é o que ten que facer. Non hai nada que dicirlle, só darlle un pouco da súa propia medicina. Como? A ver... Remexa. Outra vez a mesma tapa. Se queres ponche a tapa do váter, a ti. E ti, mona, que? Ti non podías estudiar, non te podías guiar polo teu irmán Mari. Mira que ben está, de mestra, non. El non, feito unha mona. Teste que culturizar. Ao principio custa un collón, pero así que lle collo lo justo, rumbo ao norte. Mira, eu comecei cando marchou Concha e aquí estou. E ainda. Isto que é? Unha reunión do Inserso? Petróleo? Poma aí algo forte. Que? Suso, vai unhas 7:30? Ñas, chegou o xerizo de Portosás. Cona, esa novidade logo. É que, como oín que Couto e máis ti xogabades aquí, pensei, por que non probar sorte? Está ben. Pero mira que temos que xogar con fabas, non máis, Oh, entón onde está o chiste? E veño xogar de verdade, Ai, pois eu cartas non teño. Como non che aposto esta roupiña ou a gemela... Vouche propoñer unha cousa. Se gañas, douche 30 euros. E cando rematemos as fabas, remata a partida en paz. Non vas gañar. Pero se por un milagre, que tampouco vai haber, gañas, que pasa? Terás que deixar de xogar con Couto e volver a preparar o exame con Rosa. Xa sabía eu que había gato encerrado, pero non que fose tanto chollo. Déixate estar. Total, po que vales? Pois sí. As mulleres fora de brisca e da escova, que é como facer as contas da casa, nada de nada. Pero, home, se a 7:30 é o xogo máis sinxelo que coñezo. Veña, corta. Non é por eso, muller. É que sodes algo panocas para apostar. Ai, que leria. Que non sabedes arriscar. Deixa andar a cousa, sí? Unha mejiña, Sabela. Petróleo. Veño. Que? Ponme un vasiño de auga de treira, abre e abilla un pouquiño e... Nada. Que?
Dame unha. Prometo, cho. Ás 9 estou lista, vale? Teño que fiarme. Por suposto. Hola, ¿la señora Mariares? Sí. Antonio Pernas está aquí. Hola. A señora Mariares? Sí, son É eu. un placer coñecela. Gracias, igualmente. Veñen buscando a Andrés? Andrés? Sí. Non, temo que non. Eu veño vela somente por interese profesional. Ai, perdoen, xente. Gracias. Pois... Verá, vin o seu traballo nun catálogo, nunha exposición... onde, Begoña? ¿Dónde? En California, ¿no? No, en Canadá. Eso é, en Vancouver. Sí, va en Vancouver. Estou traballando nunha liña de lencería e quixera incorporar o encaixe de bolillos nela. Necesitaba a súa colaboración. Ah, e a semana pasada atopamos isto na rede. Sí, xa. É sensacional. É magnífico. Non se parecen nada aos deseños convencionais. Moitas gracias. Oh, que riquiña. E ponse colorada. Pois vai ter que facerse os eloxos. María, cearíase con nós para poder falar dunha colaboración de vostede na nosa empresa? Claro que sí, pero é que hoxe teño un compromiso. Non, deso nada, deso nada. A reserva é para as 10. Quedolle moi agradecido, é vostede moi generoso. Sí, pero viste na competencia. Iso ten solución. Moitas gracias. Begoña, filla, que estás barrendo o chan cas pestanas. É como unha nena. Isto é para que non volvas desconfiar das túas cualidades. Debo unha xe. Outra por aquí. Estou servida, gracias. Pola cara que pos, tes un 5. Sí, ten cara de 5. E agora un as. Eu ainda arriscaría un pouco máis. Non debería dicircho, pero na que menos teño máis que a ti. Non arrisques que vai de farol. Fala, Paco! Os de fora fan pitillos. Queredesme deixar xogar en paz? Merda, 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 merda. Hoxe non era o teu día, Susiño. Xa sabes o que che toca, Ás 10 na caravana de Carlos. Rosa xa está avisada. Oiches, que vai que xojadoriña como o Liverpool, Mira, estiveche increíble. Onde aprendiche a xogar así? Un día a ser na facultade de Dereito. Sabela, ti, agora o que tens que facer é coller a Ramonazo e baixarlle todos os osos ao chan aí no tapete. Alto. Eu só vou xogar con Couto para recuperar o que perdeu Suso, nada máis. Que mulleraza. Ya pusaba nela. Sabela, ti verás. Pero así se empeza, e hai remedios que son peores que as enfermidades. Tranquila, Pitusa. É arriscado, pero pode funcionar. Mareas vivas de Non che entendo, Petróleo. Non entendes porque non che sae da gana. Eu pensei que o que querías era acabar con esta tolería de xogo dunha vez. Merda, Pitusa, eu estou gordísimo de non discutir. Eu quero, como non vou querer? Pois non se che ve a intención. Como que non? Non, senón non andabas aí animando a Sabela agora que conseguimos retirar a Suso. Ai, Pituso, ten razón. Porto sabéis se converter nunha vila de viciosos. Vos non me queredes entender a mí, O vicio é unha enfermidade, non é? É como que ti empezas roubando tapas no petróleo e acabas roubando altares nas catedrais. O Jonqui está todo o día bombeando no brazo, porque estará enfermo, dixo eu. É como o ludópata, aí xogando, estará enfermo. Que se fai cos enfermos? Medicalos. Pero a mí non me vale esa medicina. Non quero que enferme Sabela para curar a Couto. Que non? Pero mira, Pituso, o mellor ten razón. Ah? Se facemos perder a Ramón, o mellor quítase o vicio do corpo, porque o único que entende Ramón é que lle doe profundamente é perder cartos. Eu tamén penso que Couto necesita un escarmento. O escarmento, dixo che o calé, Pitusa, é un golpazo na carteira. O que non sei eu é se Sabela é máis indicada tampouco, Sabela é suíza. Os suízes o que teñen que facer é golpear, dar leña, non? Pois que golpee e despois todos tranquilos, todos contentos, todos como sempre. Mira, vou ir ao Claudio por máis fabas. Veña, bondo. Oxalá tiñades razón, pero eu non estou moi convencida.
de que Sabela é indicada. Sabela é a indicada, entendes? Porque eles, na Universidade de Pitusa, eles non aprenden a gobernar nada. O que aprenden é a xogar a 7:30 na cafetería. Non é a ovella. Ai, Petróleo, por Eu non favor. é a ovella. Petrolo, a mí nunca se me deron moi ben as cartas. Vanme máis outro tipo de xogos. Ai, sí, é que xogabas ti aos médicos, lá. Pero o que máis dará que as bengalas sexan encarnadas ou brancas. Total, se as tes que utilizar, non serven para nada. Xa, pero eso non cho van preguntar no exame, Suso. Pois deberían. Tens razón, estivome ben, por parvo. Que carallo. A ver, aténdeme. E se picaches ti, Couto vai de cabeza, Iso sí que vai ser bonito. A verdade é que me quitou un peso de enriba. Que che quitaron, así que non teñas tanta cara. Pregunta. Que é o primeiro que hai que facer en caso de accidente? Pero o primeiro, antes que nada. Sí, o primeiro. Pero unha soa cousa, porque eu sei varias. Non, unha na máis, Suso. Eu que sei, tirar a bengala encarnada. Ou a branca. Ei, Suso, e o de Sabela? Iso é xustiza, Unha axuda eficaz e intelixente que non necesita. E desde logo Couto está pedindo axuda a berros, ou non? Carlos, a ver se calamos un pouquiño que xa estás vendo como está o panorama, Xa, perdoa, Rosa, xa calo, E cando vai ser o grande acontecemento? Hoxe a mediodía, non perdo nin que me paguen, Oe, Suso, que ti e máis eu quedáramos para estudiar un non? Desde logo, Rosa, ti é a única persoa que non lle interesa ver a cara que lle vai quedar a Couto. Non, interésame máis verlle a cara a este cando suspenda o exame. Eso xa ten mérito, ainda a mí non me interesa tanto como a ela. Non, pero se ti suspendes a ver como quedo eu, Como quedo, Suso? Bueno, muller, vale. Bueno. A ver. Hola. Hola. Ei, deixa que xa fago eu. Non vayas de local a man, artista. De momento ainda teño dúas, Belín. É que estivestes ata as 3 da mañá falando de moda, non? Non, estivemos falando de encaixe. E dos deseños que eu facía e... Xa, os deseños. Sí, e fixo unha proposta. Sí, utilizar os traballos que lle interesen para unha liña de lencería con encaixe. Eu tería contrato para as vindeiras temporadas. Pero eso é increíble, enhoraboa. E canto che paga? Pois 25.000 euros por temporada. Sí, eu. É unha cláusula de rescisión... Cala, non mo dixas. De 125.000. Ai, mamá. Xa mo dixeron, María. Alégrome moito de que recoñeceran o teu talento. Lerías ben o contrato. Que contrato? Non, isto foi unha proposta que surdiu na SEA e supoño que por culpa do viño, eu que sei. Ai, quen che ia dicir a ti cando traballabas no súper que ias acabar seando no Planet Hollywood con Melanie e con Antonio Banderas. A que sí? Esa é a pena que ti tes. Mira, é como nunha película, como en Pretty Woman. Iso non ten nada que ver, Pretty Woman era unha... Mira, nena, as vidas a veces é como un conto de fadas. E agora que vai pasar? Filla, non sei, eu teño que falalo con Andrés e... De momento non as teño todas comigo. Estás de broma, María. Por qué? Porque se entro a formar parte do equipo de Antonio, tería que viaxar polo mundo inteiro e... Vos sabedes como son eu, de morriñenta. Ai, mira, sen ofender, Unha cousa é ser morriñenta e outra cousa é ser parva de todo, chica. E coa pasta que vas gañar, mira, aínda que estiveses na fin do mundo, se quixeras, poderías vir, almorzar e volverte todos os días. Pensa en Iria, María. Se aceptas a nena, ten un futuro resolto. Mira, e xa postos, eu quero ser modelo de alta costura, Por favor. Empezamos ou aínda tes que ir a toilete? Xa veño mexada da casa, Ramón. Nada de bajos, que son moi teatreiras. Non te preocupes, eu son moi dura para chorar. É moi grande, pero torres máis altas caeron. Eu son can vello aturando mulleres bravas. Acabaches, Bin Laden. Adiante. Para que vexas que son un cabaleiro, deixo che dar. Eu non necesito vantaxe. Corta. Cantas. Como que cantas? Unha,
A que pensas que estamos xogando? Ai, é verdade, perdoa. E ti, vai por un saco de fabas ao Claudio. Nada, traio reservas. Levas moito tempo. Agora mesmiño, é que aquí a experta non sabe nin barallar. Que pasou? Nada, que Isabela vai levar un carallo como un brazo. Sí, non ten nin idea de xogar. Tranquilo, home, tranquilo. Non ves que está engadando no vello? Espera e verás. Se o que queres é preguntarme o traballo co diseñador ese, eu estou de acordo, Ai, pero que lista me saiu a miña filla, que adiantada. Pero o que quero saber é se estás contenta. Moi contenta. Vou coñecer os famosos todos. Xa, pero ti xa sabes que se acepto, temos que marchar de Porto Sás e despois que non pase o que pasou cando marchamos para Bruselas. É que o daquela era unha nena. E aquilo era aburridísimo, E ao mellor isto tamén, O mellor é máis, por iso quero que o pensemos. Eu se te digo que por min, sí. Xa me gustaría a min ser tan decidida. Ai, a partida de Isabela Couto. Este mitelle moita película esta de Steve McQueen máis o outro velliño. Ninguén como se chamaba a película que vimos despois de documental o outro día de Steve McQueen? Como? Cincinnati non sei que. Ai, non sei, papito. Esta partida é cajadiña, a de Os aforcados non fuman, a novela de Lou Ferrados. Líchera. Esas dúas e 4 máis. Vexoas. 7. Ti que tes? Perdín. Ui, ese cigarro non é bo sinal. En fin, xogaches mellor do que eu pensaba. Pero onde non hai, non hai. Volvo agora mesmo. Está ben, Isabela? Moi ben, todo está saindo segundo previsto. Deixa eso, Taracido. O xogo rematou. Caimán, Que é, María? estiveches no bar? Estive. E que tal? Que tal a partida? A partida, ben, xa rematou, que tempo hai. É que? É que gañou o Couto. Que esperabas? Ai, mima. Este home cheira os cartos. Polo visto. Bueno, veño, deixo. Chao. A borla. Hoxe vivimos a resaca do xogo e ninguén poderá volver aos seus asuntos sen distraerse inutilmente coa tentación de desvelar en segredo onde está a fina liña que separa o fracaso do éxito, a sorte da ruína, o azar da vontade e o máis importante, quen será? Ramón Couto ou Isabela Muiños, o gañador deste emocionante combate ás 7:30. Garda na manga a nosa xuíza un as co que arrebatarlle esta aplastante victoria a Couto? A resposta, queridos amigos, está no vento, pero esperamos que non tarden a aterrar, como onte o fixo na nosa vila o famosísimo diseñador Antonio Pernas. O talento chama o talento, e a nosa querida María, artesá, artista e boa persoa, é tentada unha vez máis polo destino, que semella empeñado en arrincala destas terras, agora coa promesa de subila ata o máis alto na escaleira do éxito e da fama. Mira, Suso, longitude dun barco de popa a proa medida sobre a cuberta pola parte de dentro. E a min que me dis? Eu de barcos non sei nada. Non, Rosa? Como se hijas así non chejas a nada, Suso. Onde oín eu xo antes? A ver, pregunta. Cal é a medida mínima permitida en embarcacións de recreo de máis de 10 persoas? Eu que sei. Mira, eu podo explicarche as cousas que non entendes. Estudiar por ti non. Perdoa, Rosa, para que tiña a cabeza noutro sitio. Podolle preguntar algo a Carlos rápido? Sí, veña. Gracias. O de hoxe foi tremendo. Como é que non fuches? Nada, unha lesma noxente que estaba comendo nas leitugas e non sabía como desfacerme dela. E que pasou? Gañou Isabela, non? Perdiu. Perdiu no todo.
ata as bragas. Pero iso é desastroso. Non, cá. O que pasa é que a ti é unha profesional, sabes? Son estrategias que ten ela. Está deixando que Couto colla confianza. Entendes? Entendemos. A ver, definición de eslora. Eslora. Esa era, eslora, claro. Longitude dun barco de popa a proa medida sobre a cuberta pola parte de dentro. Eslora. Eso mesmo. Dúas de cada tres. Perfecto. Teño que recordarlle que isto é un xulgado. E que vostede, a xuíza, está aquí para traballar. Non, Pitusa, non tes que recordarmo, non? Que é unha vergonza que este aquí dándolle o vicio cando ten tantas cousas que facer. Hola, Ramón, que tal? Nada, pasaba por aquí e dixenme eu... Voulle facer unha visita á miña rival e de paso traerche un regaliño polo ben que o paso durante a partida. É unha baralla de nenos para que vayas practicando o teu nivel. Gracias, Ramón, pero non podo aceptar. Con que vas xogar ti despois? Toma, leva de volta e garda onde a tiñas antes. Queda con ela, muller. Non trouxen o libro de instruccións. Pero se tes algunha dúbida, pregúntasme despois durante a partida. Sorte. Igualmente. De 4 a 6 anos. Ai, compadre, apóntame aquí isto. Canto. Bailo, sen. Curriolos sen patacóns. Miña nesta muller pode apostar e máis pode tamén montar unha guerra civil, Hai unha guerra civil sempre cando non sexa contra Couto. Che, Couto, merda. Couto que ten cartos non ten nada aquí, che, torres máis altas caeron. Pero mira pa aquí, Curriolo, Dream Team, equipazo aquí en Portosás, arriou a xarda, todo María Santísima ou non? Que? Menos eu, que como non poñan gemela... Ai, Suso, non fai falta. Veña, fai reconto. E diña máis petrolo, 200 patacóns. Marlín, 300 patacóns que ben pode, Pitusa 100, Iria 5, quedou sen paja. Don Vicente 50, quedou sen Sirius. Viriato 60 patacóns, Rosa 30 patacóns e Curriolo 100 patacóns. E temos unha sorpresa, señoras e señores. Tarasido trouxo unha jaliña e máis un polo conxelado. Eu quería traer 2 jaliñas, pero unha era a favorita de Concha, xa sabedes como é, non? Xa sabemos como és ti tamén, meu rei. A ver unha cousa, que pode organizar a Carlos? Trouxen algo máis, Che, aparte do polo conxelado, trouxo Horizontes de Sangue de Luz Ferrados. A última novela. Custoume desfacerme dela. Xa, pero fixéchelo. Moi ben. Novelo! En total isto suma, a ver, 0,0005... Son 8,45, home, son 8,45. 8,45 patacóns, unha jaliña, un polo conxelado e unha novela. Agora que vas marchar non penso deixar pasar o da cea. Recordareicho esteas onde esteas, xa ves, son así de mesquiño. Non te preocupes. Imos ter oportunidades de abondo. Estou pensando en decirlle que non me interesa. Non o creo. Sei que o dis só para quitarte o medo de encima. Non teño medo. Non. Non, simplemente non me deixo deslumbrar tan facilmente. Tampouco é para tanto. María, sabes que si é para tanto. Vale, sí, pero hai persoas que me necesitan. Por exemplo, a miña filla. Eu non podo utilizala como se fose un sujuete. A tua filla que necesita estar contigo. Que máis ten onde? Pero non só está Iria. Tamén teño que contar con Andrés. Andrés? Se non me equivoco, Andrés tivo o mesmo dilema hai pouco tempo. E el tomou a súa decisión, sen sentirse mal por eso. Vale, pero agora el decidiu volver a Portosás. E eu, en parte, son responsable deso. Non podo decidir libremente en función do meu propio interese, sabes? Xa. Sentes-te egoísta se marchas porque pensas que a vida de Andrés é máis importante que a túa. María, é a túa oportunidade de elixir libremente. E a ti pareceche simple interese. Bo, non é exactamente así. Non, pois como é? Porque non o entendo, explícamo.
como unha chiquita. Ti que faz aquí? A ti que crees? Ela non tiñas que estar dando os libros. Nosa, non me fodes. Non perdo esta partida por nada do mundo. Así caen chusos de punta. Ah, sí? Pois eu tamén quedo ata que remata a partida. Queda logo. Boas, Carlos. Boas, non. Malas. Moi malas, María. Ti crees que é normal? Ti pensas que é normal manter esta actitude de pasividade mentre os veciños se van perdendo un a un? A ver, pouco a pouco. Queresme dicir o que pasa? Sí, pouco a pouco. Mira, primeiro, Suso, que non ten un oco nesa cabeciña que non estea pendente desa partida de cartas. E logo Couto, que está deixando en pelotas a todo o que se lle pon por diante. E despois por riba, Sabela. Nin máis nin menos que a Suiza é a protagonista dunha práctica ilegal. E media vila perdendo a súa vida metida todo santo día nun bar. E que fai o Concello? María? Que fai o Concello que non toma cartas neste asunto? Home, se te serve de algo, eu tamén apostei contra Couto. A vos se te veño pedir eu axudo. Non se... Estades tolos, María, estades todos tolos. Pero xa choraredes despois. Espera que veña Celia. Espera que veña Celia que vas pedir pan por señas. Mira, non é de risa, María? Non é de risa, porque Suso é un bo home, que ia sacar o título de patrón, ia pasear turistas coa gamela, ia promover o turismo ecolóxico pola vila. Un grande proxecto de futuro, Portozás convertida nun pequeno paraíso natural. Sí, é de risa, non. Se tanto vos ten por min, a min que máis me dá tamén. A la ti é a túa conciencia, sei que a tes. Sei que queda algo de conciencia nesta vila. Por favor. Boas tardes. Boas tardes. Igualo? E subo outros 10. Moi ben. Pero arrisca máis, muller. Total, para a fabada que che queda... Eu xa falei. Arriba. Ti gañas. Majo a muller para unha vez que tes 7:30 e levas 2 miserables fabas. Agora empezou, xa verás. Ei, adiante. Menos mala, parece que morreu todo Portozás. Que hai, folga xeral ou...? Pois están todos no bar. Debemos ser as únicas que traballan hoxe aquí. Ai, ti fala por ti. Que eu traballar non estou traballando moito. Tiña a cabeza... En Viriato. Pero por que en Viriato? Que tes ti con Viriato? María, non che estou pedindo que me contes nada. Só que, non sei, debo dicirte que tes que ter cuidado con el, que é un aproveitado. Mira, Paula, teño a cabeza noutro sitio. Sabes? Antonio Pernas fixo unha proposta e non sei que raios dicirlle. E por que tes tanta manía a Viriato, ti? Eu non lle teño manía a Viriato, Ai, non. Sí, teñolle manía a Viriato. Pero non me apetece falar deso agora. A verdade é que vin aquí para darte as gracias por conseguir unha entrevista con Antonio Pernas. Pois non máis días a min, dallas a el que vai ser a víctima. Como que víctima, Eu son toda unha profesional. Bueno, marcho. Veña. Non me queda máis remedio que currar. E gracias, Gracias a ti, guapa. Sete e media. Eu tamén, 7:30. E como dou eu... A onda, vamos. Cala, Paco. Francisco. Cala ti, cascarrucha. E quítase disfraces se non queres que cho queime. Parece que o señor xa non está de tan bo humor. Que pasa, Couto? Cala edad. Corta. Caldeiro, outra vez. E vas vender o congelador, veña. Pero...
escaleira ao inferno. A dos Comanches. No, a dos Comanches. A dos Comanches tamén. Merda. Pasa o bote. Pasa. Vete. É un placer e todo un honor ter hoxe con nós a un jalejo de proxección internacional. Un home que levou o seu traballo pois por todas as pasarelas do mundo. Ten recoñecemento ali onde vai, como non. Antonio Pernas, boas tardes. Boas tardes. Casi me ruborizo con tanto eloxio. Son merecidos, Antonio. Mira, unha cousa. Ti consideraste un jalejo universal ou un cidadán do mundo? Si tivera que describirme, diría que son fillo da miña nai. Miña nai foi unha das principales responsables de que eu me dedicara ao mundo da moda fai moitos anos xa. Onde está a inspiración? Atópala aquí en Galicia ou pensas que hai que viaxar máis lonxe para atopala? Un pode encontrar a inspiración en calquera lado. E moitas veces ao pé da propia casa. A veces no mar, a veces nun peixe, a veces nas algas, no ceo. En calquera lado, eso sí. De feito, vostede agora está preparando unha colección de lencería que está inspirada nun caixe de bolillos, que é algo que está moi vinculado coa nosa cultura da Costa da Morte. Sí, precisamente desto falaba. É un proxecto de colaboración con unha palilleira magnífica. Estou moi ilusionado con isto. Pois, por se alguén non o sabe, esa palilleira é de aquí, de Portosás. Chámase María Ares. Si unha persoa moi creativa, moi original. Asegúrocho. Sí, sabémolo moi ben. Pois nada, se che parece, pois volvemos dentro duns minutiños. Estamos aquí con o noso invitado tan especial, Antonio Pernas. 7:30. Sí, xa vexo que tes 7:30. Pero eu tamén. E se non recordo mal, neste man de Deus. Como imos, petróleo? Pois, zafas porque levas todo de suso. Levas todo teu, tes 3 de propina. Zafas. Sabela, recorda o que dixeches antes de comezar a xogar, Paréceme que chegou o momento de retirarse. Eu estou de acordo con Pitusa. Non é por nada, pero por si acaso, Sabela. Tranquilos. Foille caso aos teus amiguiños, se sai correndo, muller. Que pasa, Couto? Ainda non tiveches dabondo? Eu, para ter dabondo cunha muller, preciso que sexa de verdade e non un macholo como a ti. Vaite esquecendo da operación de próstata, mamalón, porque te vou desplumar. Belinda, máis fabas. Ala, todo listo. Xa podemos marchar. Onde está meu boli? Espero que a resposta sexa así, pero non quero apurarte. Vasme estrajar con tanta jabanza. Non creo. Esa é unha muller moi sensata. Eso vale moito neste traballo. A de cabecillas tolas que teño visto eu. É unha oferta moi boa. Pois deixa que acabe de tentarte. Begoña, o cheque. Ah, sí. Hai que ver. Xa me dirás como foi parar aquí. Pero esto é demasiado. Mira, por favor, dame tempo para que tome unha decisión. Collo, de dicir non sempre estás a tempo. Antonio, temos que marchar. Ainda temos un cento de cousas que facer. Creo, só teño que atopar as miñas notas. Chama en canto tomes unha decisión. Claro. María é un tipo estupendo, un pouco despistado, xa sabes. Antonio, tes ti as chaves do coche? É que non sei onde pude metelas. Pero non hai ninguén que lle diga que pare. Beli. Confía nela. Sabela sabe o que fai. Haberá que vela. 6:30. 7,
O César o que do César. Hai que revisar esta xogada, Aquí non hai nada que revisar. Está todo claro como a auga. E se necesitades cartos, non contedes comigo. Pero se alguén ten con que cubrir a aposta, estou disposto a xogar todo o que hai na mesa a unha soa man. Eu podo. Suso. Eu podo. Eu pensei que xa cho quitara todo. E con que pensas cubrir a aposta, Susiño? Coa jamela. Suso. A miña jamela. Que dis, Couto? A túa jamela non vale nin a metade do que hai na mesa. Pero acepto. A ti, Isabela, que dis? Veña, non teñas medo. Sí, aliviadísima. Ti sabe o que é? Puf, os nervios... No, agora xa están. Sí. Vale. Eu tamén. Chao. Hola. Hola. Veixoche moi contenta. Sí. E con razón. Andrés volve a Porto Sás. Cando? Pois, en canto remate co asunto dos países do leste, ven para aquí. Nunca pensei que cometerías este erro. Eu nunca pensei que me fora tan fácil decidirme, mira ti. Estás facendo algo por Andrés que él nunca che permitiría facer. Pero como ti dixeches, eu sou unha muller que podo decidir libremente o que queira. Non me invitabas a cear? Sí, claro. Ah. Sete. 7:30. Quedaches en jamela, Susiño. Irmáns e rivais, horizontes de sangue, seducida polos comanches, todo en más deste pailán sen sentimentos. Petróleo, que beban o que queiran. Hoxe pago eu. Vinda por río, Ramonazo, necesitas que beba alguén contigo, non? Pois eu paso. Ata mañá, muchachos. Aguriño Curriolo. Non sabedes nin perder nin gañar. Aí quedades. Alegría, rapaces! Moi ben, Suso, Xa te lo que querías. Nin lesións, nin jamela, nin nada de nada. Pois eu pensei que... Pensaches. Pois a ver que vai ser da túa vida agora. Quita. Gastei o derradeiro cartucho e os buitres andan na volta. Pero algunhas noites aínda podo ouvear como a un lobo á luz da lúa. Ten. É da primeira novela que escribiu. Lou Ferrados, regaloxa. Gracias, Tarocido.